A segunda data que temos que ter en conta é o 3 de xaneiro, porque estamos moi pertiño dos reis que estarán preparando xa os seus agasallos para aqueles que se portaran ben, claro. Pois ben, estade atentos porque ese día vamos a ter tamén unha historia moi máxica, a gran cena de reis. Veredes como mariñeiros, labregos, ferreiros, todos xuntos, teñen a gran celebración dos reis. En Galicia, claro está, yo estilo galego. Como vai a ser? Miradeo vos mesmos. E nos eximos contar, cantar e debuxar algo que ten que ver cunha festa, cunha fartura tremenda, que ten que ver o Día dos Reixes. Ímolo cantar, ímolo debuxar e ímolo narrar tamén. Xusto? Quédense con los señores ata o ano que volvamos, se pro ano non nos vemos, que no ceo nos vexamos, vinde pastoriños, vinde adorar, adorar o neno que aquí naceu xa.